Hola amigos, sabía, xa moito tempo que non tiro vídeos, solo foi 2 que tirei e imagina que me pasou, imagina, mira o que me pasou. Bateu o vaso, sí, bateu o vaso, va, me caí, de vida. Non me acordo unha cosa, nesta época, nestes días vou tirar un vídeo. Acorda o vídeo de Picante? Vou tirar igual. Va ser con 3 personas, eu, outra persona e outra persona. E o que vai ganar vai ser unha sorpresa. Chao.